Cando era pequeno, que tamén o fun, aínda que agora vos pareza imposible, aprendíannos na escola que era o vento. Dicíamos, o vento é o aire en movimento. Así, con rime todo. Logo viña un gracioso dicía que eran as orellas de Manolito en movimento. Pero non, é realmente aire en movimento. Podemos preguntarnos, pero se se move, de onde ven? A onde vai? Por que se move? A resposta é doada. Cando hai unha variación de presión entre dous lugares, prodúcese o aire. Acontece o mesmo que co aire que temos nunha pota a presión. Este sae pola válvula cando aumenta moito a temperatura e incrementa a presión. O aire vai dos sitios de maior presión a menor presión. Igual que acontece con este globo cando solto o bico e permito que saia o aire. Isto mesmo acontece co aire que se encontra nunha rexión de alta presión. Diríxese a zonas próximas onde haxa menor presión. Podemos dicir, polo tanto, que o vento é o aire en movimento que vai dende lugares onde hai altas presións atmosféricas, altas presións atmosféricas, ata lugares onde hai menos presión, menor presión atmosférica. Pero claro, isto non rima. Mira a ver se fais ti unha rima molona e envíanola. Estaredes preguntándovos, como podemos medir a velocidade do vento? Pois co anemómetro, esa especie de cazoletas que ofrecen resistencia ao vento e que se moven máis rápido canta maior é a velocidade do vento. A velocidade do vento adoita medirse en kilómetros hora, aínda que a súa medida no sistema internacional serían os metros por segundo. Hai tamén unha escala que mide a forza dos ventos, é a chamada escala Beaufort. Baséase nos efectos visibles que producen a velocidade do vento no entorno, como por exemplo o movimento de bandeiras, o desplazamento vertical na columna de fume que sae por unha cheminea ou o abaneo das polas das árbores. Podes observalo na ampliación que aquí vos deixo dentro da diapositiva. Nos temporais que se producen en Galiza, moitas veces superanse os ventos de 100 km hora. Hai observatorios como o de Punta Candieira ou Cedeira que mediron refachos de máis de 150 km por hora e non é raro que superen os 120 en bastantes ocasións durante o mesmo ano.